Agardo a vinganza do mar. O mar volvéndose con ollos de tolo cara a terra. O mar aburbullando no oco negro dos artegos. O mar chamando ás portas da cidade. O mar cos beizos secos. O mar percorrendo a distancia dun puño. O mar só como un só de jazz. Un páxaro cego. Un cabalo azul a beber nos espellos. O mar afogando o meu corazón. Un peixe abisal, eléctrico e antigo, levándome como un animal durmido na area. Lonxe de vos. Contra vos. O mar. A hora de durmir fora. Non. Eu non quería morrer. É certo que di a lousa. Eu non quería morrer. Nunca me interesou esa experiencia do alén, nin siquera as maceiras de Avalon. Preferible unha excursión a Valença do Miño, ida e volta no día, co agasallo dun xogo de coitelos de Albacete. Eu era feliz oindo o asubío inmortal do afiador. E era feliz abrindo a caixa de correos cada mañá. Ninguén manda cartas, pero algo sempre hai. Esa alegría da publicidade barata. O Lidl anuncia unha cinta métrica con telémetro láser. O feliz que era eu, sabendo as medidas de ríos e montañas. Moito me axudou iso a vender enciclopedias. Canto mide o ecuador da Terra? E os pais miraban ao fillo e naquel estupor familiar de non saber, eu percibía esperanza. Eu era feliz cos 40.075 quilómetros do perímetro terrestre, os 8.849 metros de altura do Everest e os 6.650 quilómetros da lonxitude do Nilo. A John Fitzgerald Kennedy matárono ás 12:30 horas do 22 de novembro de 1963. Así lle paraba os pés eu a algún bocadán xogando ao dominó. Eu era feliz xogando ao dominó no café da Barra. Como Sun Tzu mantíñame impenetrable e escuro, mais cando movía a ficha caía como un lóstrego. Eu era feliz vendo o lostregar na noite arredor do faro. E era moi feliz mirando o mar na rompente. O mar dá de todo, mesmo dá que pensar. Eu, como o mar, non quería morrer.